Entonces, bueno, a cuestión que me tocaba a min e un pouco o título que aparece aí, a presentación, digamos, máis ou menos sigue o esquema que... Como paso as cousas? Pero que eu non teño... E correcto como é? No, casi... Así? Este foi a seguinte, que non sei se... Este menos e máis. Sí. Vale. Entonces, bueno, un pouco o título que aparece no programa creo que é algo así como pobres dereitos, dereitos dos pobres, ¿no? E entonces a idea da presentación sería estudiar hasta que punto as declaracións formais que ten habido de recoñecemento do dereito á vivenda para persoas vulnerables son declaracións, digamos, que no día a día responden á realidade. E en que medida esas persoas vulnerables, cando teñen que tratar coa administración, eu sou profesora de Dereito Administrativo, encontran, máis alá desas declaracións pomposas, unha realidade que realmente responda ás súas necesidades. Entón, un pouco para facer, para recapitular, para enmarcar a cuestión, temos que ter en conta que a partir do ano 2006, a partir do momento en que Cataluña reforma o seu estatuto, hai unha boa parte das comunidades autónomas que emprenden un proceso de reforma dos estatutos que na maior parte tratan de introducir catálogos de dereitos ao modo que ten a Constitución española, é dicir, é un pouco como completar os estatutos como mini constitucións das comunidades autónomas, introducindo eses recoñecimentos de dereitos fundamentalmente nas ámbitos sociais, porque os ámbitos sociais son, na maior parte das comunidades autónomas, o núcleo do seu espacio competencial. Entón, na medida en que as comunidades autónomas teñen competencias en educación, en saúde, en vivenda, en casi todos os casos exclusivas, din, bueno, pois vamos a recoñecer estes dereitos, ademais incluso dereitos máis avanzados, no caso da saúde, os temas ligados, por exemplo, ca eutanasia, ca capacidade de decidir sobre o propio corpo, pero tamén os dereitos á vivenda. Entón, o dereito á vivenda aparece neses estatutos, en xeral confinado, digamos, as declaracións que nos aparecen, en casi todos os casos son matizadas. Non é un dereito de vivenda recoñecido a toda a poboación, senón que hai como un compromiso de recoñecer ese dereito para colectivos que se chaman vulneráveis. E esa terminoloxía nos aparece en distintos estatutos de autonomía dos reformados a partir de 2006, no catalán, no andaluz, en unha serie de estatutos, aparecenos ese recoñecimento que fundamentalmente cita a veces colectivos de forma aberta e nos fala das persoas en risco de exclusión, a veces só esas, outras veces nos engade as persoas maiores, as persoas novas que queren emanciparse e en moitos casos tamén nos aparecen as mulleres en situación, digamos, ou as mulleres víctimas de violencia de xénero. Nos aparecen digamos, como comentadas, digamos, como incluídas nese cambio. Para que nos fagamos unha idea de como é o recoñecemento, tedes no lado da pantalla un exemplo do Estatuto de Cataluña, onde nos di que as persoas que non teñen suficientes recursos teñen o dereito de acceder a unha casa decente, para o cal as autoridades públicas teñen que establecer unha lei con un sistema de medidas que garantice ese dereito nas condicións que determina a lei. Entón, en moitos deses casos, esas competencias, digamos, ese recoñecimento formal nos estatutos é un recoñecimento que realmente se remite a un posterior desenvolvimento legal, un recoñecimento, digamos, que despois ten que plasmarse nas medidas concretas que se desenvolvan nas leis, e aí é onde se produciu unha discusión nos anos seguintes sobre a extensión deses dereitos e a propia interpretación que fai a sentencia do Tribunal Constitucional a 31/2010 sobre o Estatuto de Cataluña, pois nos ven a decir como que as competencias autonómicas moi ben, sempre cando o Estado non decida regular ao abeiro das súas competencias outras cuestións, e entón realmente estes dereitos que se recoñecen, incluso hai autores
o autor que iba a falar hoxe pola mañán, que non pudo vir por unha razón de enfermedade, Chema Rodríguez Santiago, ten algún artigo onde comenta que estes dereitos estatutarios, no fondo, esa blindaxe estatutaria, pois que é discutible porque, desde o seu punto de vista, sería vulneradora do principio democrático no sentido de que os parlamentos deben ter, decir, a idea de poder blindar absolutamente a configuración do dereito, que os parlamentos deben ter unha capacidade de cambio en función da maioría política e do programa de goberno que quere implementar esa maioría política. Entón, a partir dese momento, como se os estatutos de autonomía e a entrada na crisis, porque coinciden no tempo, lle dera pé ás comunidades autónomas para facer un activismo legal, e é certo onde comentaban Andrei e Natalia, cando expoñían a súa comunicación, hai un montón de leis de vivendas nos últimos anos que parece que é como o seguinte escalón. As comunidades autónomas entran aí, pero tamén hai un movimento do goberno central, fundamentalmente na etapa do goberno do Partido Popular, parece que se frenou nesta última etapa, ainda que é unha etapa tan convulsa que realmente casi houbo pouca acción de goberno, pero, bueno, sí que houbo unha acción do goberno que intentou frenar a maior parte das leis con recursos ante o Tribunal Constitucional, en xeral alegando que invadían a competencia estatal de regulación de planificación da economía ou do sector bancario, porque esas leis, como se expoñía onte en algunhas das comunicacións, entran a establecer medidas expropiatorias de vivendas baleiras, porque afectan a regulación do sistema bancario na medida en que as hipotecas e tal, todo o que está ligado, está aí. E a verdade é que a xurisprudencia constitucional eu creo que tuvo, sobre todo nun momento inicial, un entendimento moi limitado da función social da propiedade, incluso en algunha delas, non sei se é destas ou das de saúde, pero hai un voto particular de Xiol Rius que é moi interesante, porque acaba de un parágrafo que eu creo que é demoledor, que acaba dicindo algo así que como que se a xustiza está desproveída de unha atención á xente pobre e á xente que está necesitada, non ten ningún sentido de ser a lei, no fondo, é algo así. E iso é un pouco así, aínda que hai unha certa evolución máis comprensiva cas seguintes sentencias do Constitucional, é dicir, vamos de menos a máis, as primeiras con respecto a Andalucía eran atroces, pero foron mellorando un pouquiño co paso do tempo o entendimento de que as comunidades autónomas podan tomar medidas nese ámbito. Ben, entonces, aterrizando despois dese contexto, a pregunta que nos temos que facer é se os cambios legais e os cambios estatutarios son suficientes. Si as prácticas administrativas ou as normas de tipo administrativa, regulamentos, convocatorias, ordes de axudas que publican as comunidades autónomas realmente son coherentes con este novo espírito que parece querer adoptar a legislación autonómica de darlle protección ao dereito á vivenda e de protexer singularmente, facilitándolle un sitio onde vivir, un fogar, un teito seguro, decente, ás persoas que teñen problemas de vulnerabilidade. E aí, unha primeira cuestión, os administrativistas, unha das principais instrumentos xurídicos que usamos é o procedemento administrativo. E temos que mirar se o procedemento administrativo que teñen que afrontar para pedir unha axuda, para solicitar, calquera cousa da administración ás persoas en risco de vulnerabilidade é unha garantía ou é un muro. A Lei de Procedemento Administrativo, no seu preámbulo, nos dice que o procedemento, que consiste nunha serie de cauces formales, dice para asegurar, e esa palabra dice, o correcto equilibrio entre a efectividade das decisións administrativas e a salvagarda esencial ou a garantía esencial dos dereitos dos cidadáns. E ese xogo de garantías para os cidadáns
e efectividade da decisión administrativa non pode penalizar sistemáticamente esas garantías dos cidadáns. E, de feito, incluso, e é unha das cousas que vou comentar, e por eso o sinalo aí, hai unha serie de dereitos dos cidadáns nas súas relacións cos poderes públicos e unha é o dereito a ser asistido no uso de medios electrónicos. Eu creo que esta é unha das barreiras que teñen as persoas en risco de vulnerabilidade, a brecha digital, e a inexistencia dunha asistencia real aos cidadáns nas súas relacións coa administración. Ademais, nese contexto, tamén hai que sinalar outra cousa, e para esa posibilidade de asistencia, no ano 2013, despois o Tribunal Constitucional o revocou no 2016, a legislación estatal tamén puxo moitas límites á intervención social municipal, no sentido de que decía que as competencias municipais nesa materia se limitaban á detección de situacións de emerxencia e a atención desas situacións de absoluta emerxencia, pero non, digamos, como unha actividade normal dos concellos, vale? E, ademais, houbo uns recortes grandísimos, casi 50.000 traballadores, un 10% casi dos traballadores sociais municipais se recortaron nese período, e isto tamén ten incidencia na atención a esas persoas de risco, porque en xeral esa atención se canaliza a través dos servicios sociais municipais. É dicir, que neste panorama temos que ter en conta todas estas cuestións. E unha última, que tamén eu creo que é relevante, e é que os procedementos administrativos non están adaptados ás persoas vulnerables nin a esas necesidades. Hai moi poucas, se dixo onte, moi poucas vivendas sociais públicas dispoñibles, o parque ao redor dun 1,5% do parque de vivendas. Na maior parte dos países europeos está no 20 ou no 30, é dicir, que hai unhas diferencias abismais co que sucede en outros países europeos, pero, ademais, os procedementos de poder acceder ou a axudas ou a vivenda son lentísimos e non están adaptados para esas situacións a veces de risco puntual, de que a unha persona a boten por un procedimento de desafiuzamento, pero ni siquiera a poder soportar unha situación de extrema fragilidade económica durante un período prolongado de tempo e esperar a que se resolva por parte da administración. Cales son os problemas, digamos, que nos encontramos neses procedementos? E pensando, sobre todo, máis que no acceso á vivenda pública, no acceso a axudas sociais para a vivenda, para temas para pago de alugueiro, vale, para cuestións para pago de facturas de luz e de auga que hai en algunhas comunidades autónomas. Entón, cales son os problemas que nos atopamos nos procedementos administrativos e na relación ca administración dos cidadáns? Por un lado, nos encontramos, digamos, obstáculos procedimentais, e eu creo que o da relación electrónica ca administración é un dos principais. A maior parte dos procedimentos se tramitan necesariamente por vía electrónica e as solicitudes o exixen, e non se contemplan medidas de apoio na maior parte dos casos. En moitos casos hai problemas de tempo, e de tempo no sentido de que as axudas teñen plazos de resolución longuísimos, 6 meses, tranquilamente, é dicir, desde que se pida axuda hasta que se resolve, mínimo van 6 meses, é dicir, que é un problema. Noutros casos é que as ordes de convocatoria exixen requisitos de residencia, de empadronamento, é dicir, requisitos que impiden a determinados colectivos que ao mellor cheguen nun determinado momento a un sitio ou que teñan déficits de información e que ao mellor ni siquiera fan eses trámites administrativos a pesar de levar tempo nun sitio, vale? Entón, eso tamén é outra barreira. Poderíamos incluso pensar, e algunhas comunidades autónomas o dicen, si esas axudas violan o dereito á competencia, e en Valencia na normativa nos dice estas non violan e explican por qué, é dicir, que poñen a venda antes da ferida por se acaso a alguén se lle ocurre considerar que podan ser axudas que violan as normas da competencia, os requisitos de renda que se exixen, que a veces, digamos, non están ben adaptados, as limitacións presupostarias, ter partidas presupostarias moi reducidas e non ampliables para este tipo de situacións,
ou, e isto é moi frecuente, a compatibilidade con outras axudas sociais, que se diga expresamente que esta axuda para a renda, por exemplo, para o alugueiro de persoas novas é incompatible ca RISGA, ca renda de inserción social, ou con pagos de facturas, vale? E claro, se estamos nunha situación de emerxencia, como nos señalaba María antes, se estamos nunha situación de extrema vulnerabilidade, xente que apenas ten para comer, evidentemente vai necesitar para pagar o piso, pero tamén para pagar a luz. E isto sí que é bastante frecuente nas ordes de convocatoria. Vou ir poñendo algúns exemplos para que o vexamos. Por exemplo, os requisitos de residencia, de inscripción en censos, de inscripción en registros administrativos de solicitantes de vivendas, que tamén se solicita en moitos casos, de empadroamento, que teñen esas dificultades que decían antes, tanto a afrontar situacións de emerxencia como persoas inmigrantes ou con acceso limitado a información que ao mellor non saben que teñen que cumplir eso e non o fixeron no seu día ou que acaban de chegar. Por exemplo, no caso de Galicia, nunha das convocatorias de axudas para temas de vivenda, nos dice que no caso das persoas afectadas por un desafiuzamento por impago da renta, teñen que cumplir os seguintes requisitos. E dice que non leven máis de 6 meses entre que pasou o desafiuzamento a solicitude de axuda. É dicir, que caduca o teu dereito a solicitar se xa leva 6 meses desafiuzado. Podes seguir sin casa, podes seguir nesa situación de vulnerabilidade cada vez maior, se supón, pero tes un plazo, digamos, perentorio para solicitar axuda. E a partir dese momento, e é moi probable que non accedas aos canales de información da Administración sobre a existencia desas axudas, xa non eres un posible solicitante. Digamos, isto é un caso extremo, non? Nalgunhas comunidades autónomas actuaron, e vou poñer un pouco a cara e a cruz. Entenden que a rapidez non é incompatible ca seguridade legal e hai mecanismos. Por exemplo, en Valencia establecen que as convocatorias de axudas á vivenda non son competitivas no sentido de que son unha convocatoria aberta permanentemente que se pode solicitar sin prazos, digamos, tasados. É como un pouco sucede aquí eu creo, se non cambiaron, cas axudas ás mulleres víctimas de violencia de xénero. Hai uns fondos e se poden pedir en calquera momento do ano no momento en que se produza esa situación. En Valencia prevén eso. E isto pode ter un contrapeso. Onte falaba a responsable da Axencia Catalana da cuestión de que o que tampouco se pode permitir é que ocupen parque público de vivendas persoas que deixaron de ter esa situación que provocaba, digamos, a necesidade de ter esa vivenda. E eu hai uns meses asistía a unha conferencia dunha persona da Axencia Vasca, do Instituto Vasco, non sei como se chama exactamente, que se ocupa de temas de vivenda e decía tamén que estaban facendo desafiuzamentos administrativos de persoas que estaban por encima dos límites. Entón, eu creo que se pode ter axudas ou sistemas de acceso á vivenda rápidos e máis simples, sin descuidar, e aí temos as previsións da lei vasca, donde di que cando as persoas superen un determinado umbral, o sistema tamén as bota. Digamos, entran e salen, e van quedando vivendas vacantes, neste caso é para o acceso á vivenda pública. Entón, digamos que sería posible unha cousa e a seguinte. Con respecto ao que decía de limitacións en relación ca renda ou con existencias de débedas que tamén aparecen. Aí aparecen varios casos, Galicia ou Madrid, donde nos din, por exemplo, como un requisito en Galicia para poder acceder ao programa de axudas social de alugueiro, de axuda á renda, nos exixen que non existan débedas en relación co pago da auga, da luz ou do gas en programas específicos para esas cuestións. É dicir, se necesitas axuda de vivenda, non necesitas axuda para pagar agua, para pagar electricidade, e se tes débedas en eso, non te vamos a dar axuda de vivenda. En Madrid nos aparece tamén
que é incompatible coas axudas de emancipación de renda, non? Digamos, esas axudas básicas á emancipación. Algúnas comunidades autónomas expresamente establecen nas súas convocatorias de axuda, e o caso de Valencia di que se pode ser excepcionalmente, que se poderán ter débedas se hai circunstancias de especial necesidade, e nos di algúns casos, persoas que non pagaran as débedas de seguridade social, insolventes, etc., aínda tendo débedas que a propia administración van poder acceder ás axudas de vivenda. Vale? E se contempla expresamente nas convocatorias de axuda. E aí hai unha sentencia moi interesante do Tribunal de Xusticia de Galicia, moi recente, non é sobre un tema de axudas á vivenda, pero sí de axudas ao desemprego, unha muller desemprego, axudas para autónomas, persoas desempregadas que queren facer traballo autónomo, vale? E entonces unha señora solicita axuda, danlle unha axuda, recoñécenlle que ten dereito a unha axuda de 5.000 euros, pero cando va antes de cobrala, a administración detecta, porque ten un informe da Axencia Tributaria Galega, que debe 5,88 euros, vale? E lle dice que entonces que non lle vai dar axuda, que está nunha desas situacións de débedas coa administración, que é un dos requisitos que hai que cumplir, non ter débedas coa Seguridade Social ou coa Facenda Pública, e que entonces que non vai cobrar. E esta sentencia do Tribunal Superior de Xusticia é interesante porque nos fala de que hai un excesivo rigor formal pola parte da administración que presume moito de que fai actividade de fomento, ven a decir, pero lle exixe unha débeda insignificante de 5,88 euros. Mais aínda, neste caso, se utiliza aquilo que decía o procedimento como unha muralla frente a ela e de forma pouco garantista, porque a señora, antes de que lle reclamaran a débeda de 5,88 euros, fai un pago voluntario a Facenda. O que pasa que o certificado de Facenda que tiña a administración era previo a ese pago voluntario, é dicir, que ni siquiera hai un requerimento de pago e lle quitan, digamos, revocan a axuda que lle tiñan concedido. Vale. No caso das limitacións de presuposto, existen mecanismos. En Valencia, por exemplo, establecen que ese crédito é un crédito ampliable. Vale? Din, hai esta partida para axudas á vivenda, pero é un crédito que ten unha natureza ampliable e que se poderá ampliar con fondos provindo do Plan Básico de Vivenda Estatal, de aquí e de alá, é dicir, que se prevé esa cuestión, que é o que sucede un pouco en Galicia cas axudas para a violencia de xénero que teñen o recoñecimento de un crédito ampliable e sempre que esas situacións de necesidade vai haber cartos para cubrir ese tipo de situacións. O tema da competencia e esa venda que vos decía, en Valencia nos din claramente que non son axudas que sean anticompetitivas. Outro tema que nos aparece nas convocatorias de axuda é como tratamos a dignidade e en relación ca protección de datos persoais. Estou acabando. Hai 3 tipos de convocatorias, na maioría se publican os datos dos beneficiarios de axudas sociais á vivenda. Algúnas comunidades autónomas protexen datos especificamente de colectivos vulnerables, en Madrid, no caso das mulleres vítimas de violencia de xénero. No caso do País Vasco, en cambio, se establece unha previsión de que non se van a publicar esas axudas, pero o que sí que se publican son datos a efectos estadísticos digamos, de quen son os beneficiarios repartidos por territorios forais e por sexo. É interesante, digamos, esa cuestión, non? Aí. Ben, espera, sí. As boas prácticas que atopamos en relación con eso. Por exemplo, no caso do País Vasco, nos establecen, e en Valencia tamén de unha forma parecida, a previsión de que hai accións de información, de axuda cara a cara, é dicir, de asesoramento individualizado para que as persoas podan cubrir correctamente os formularios que teñen que facer. É dicir, que esa axuda
e a posibilidade de que os documentos non teñas que pedilos a priori, sino que se engaden a posteriori, son dous elementos que facilitan a solicitude. A xuntar toda a documentación xustificativa a posteriori, que haxa personal da administración. No caso de Valencia tamén se prevé ese apoio, vende ONGs, vende, digamos, máis que apoio, no caso de Valencia tramitan outros. A persona vulnerable, a través das oficinas do Concello, de ONGs que teñan a consideración de entidades colaboradoras, establecen, digamos, esa relación ca administración, pero non son os encargados de facelo. Vale? E despois, digamos, unha reflexión xa, digamos, para finalizar, hai un autor americano que nos ten un título, un libro que se titula Weak Courts, Strong Rights, é dicir, que ás veces é máis un sistema, porque nos empeñamos no tema do dereito suxeitivo, e da posibilidade de exixir judicialmente os dereitos. E ele establece un pouco a perspectiva da ponencia que a veces os tribunais febles poden dar lugar a uns dereitos sociais fortes, sempre cando se traballe no lado que estamos dicindo. É dicir, que non sexa necesario, e esa é a reflexión o mellor que temos que facer, en que medida unha persona en unha situación de vulnerabilidade vai chegar aos órganos judiciais a reclamar os seus dereitos. É dicir, en que medida unha persona desempregada, con varios fillos a cargos, nunha situación de sobrevivencia, vai perder tempo e vai conseguir alguén que a represente e vai fiarse dun abogado de oficio e o abogado de oficio vai ter empatía para poder... Entón, o mellor non é o plano onde temos que actuar e un pouco é a idea desta ponencia, non? Por eso, para finalizar as conclusións, temos unhas previsións legais que son conscientes dos problemas de vivenda, hai políticas públicas que están empezando a implementarse para a provisión de vivenda pública, para dar axudas, para dar protección tanto aos arrendatarios como tamén aos propietarios, que é un elemento que tamén é relevante, pero necesitamos eses procedementos administrativos que estén adaptados a esta cuestión de brecha digital, para acceso a información, aos limitacións orzamentarias, aos problemas de urxencia na necesidade de aloxamento e a introducir mecanismos de revisión. Hai comunidades autónomas que están no camiño e, fundamentalmente, aquelas que foron máis activas nas leis de vivenda son as que se nota, é dicir, o País Vasco, Valencia, Navarra, se nota, e incluso Cataluña, se nota que se creeron a cousa e que tamén están traballando nos procedementos administrativos. Aquelas que non cambiaron as leis de vivenda, se nota que os procedementos administrativos están tamén son menos amables. Para finalizar, recomendarvos ler este libro, que é un libro Silencio Administrativo, de Sara Mesa, é un libriño moi pequeniño, que trata precisamente unha xornalista que se encontra unha homeless na porta da súa casa e decide axudala a pedir axudas. E se encontra o problemazo que é intentar brujulearse ante unha administración con un mínimo de formación.